Por fin chegou o día máis agardado para todos. Esta noite despedirémonos deste ano tan complicado e daremos a benvida ao 2021. E aínda que todos esperamos que este novo ano sexa diferente ao anterior, o certo é que, polo menos de momento, seguen vixentes as restricións. Por iso, a mirande parte dos pontevedreses celebrarán esta noite coa súa unidade familiar. Unha cea na casa familiar, unha cea familiar. Na miña casa, basicamente. Non vou facer nada especial. Normalmente éramos unos 10, pero como somos más de 2 núcleos, pues preferimos no arriesgar. Pues mira, yo sola. Decidimos toda la familia que íbamos a pasarlo cada uno en su casa, porque por responsabilidad, porque preferimos este año pasarlo solos y para el año que viene, pues con toda la familia, o sea que nada. Pues cenar en casa con la familia directa y poco más. E aínda que sexan grupos reducidos na despedida deste 2020 non faltarán os produtos máis típicos destas festas nos fogares pontevedreses. Supongo que algo de marisco, como sempre, creo que igual en polo recheo. Marisco y... más bien marisco y después dulces. Ademais de reducir os encontros familiares, esta noite segue vixente tamén o toque de queda. A 1:30 todos deberemos estar nas nosas casas e, polo tanto, non daremos a benvida ao 2021 coas tradicionais festas de Noitevella. Normalmente sí que saía de festa, cos amigos, ir aos bares ou a casa de algún amigo, e nada, este ano non se pode, así que é o que toca. Sí, non hai festa porque só vamos cenar e despois cada uno para a súa casa, ¿no? E aínda que para moitos a festa era fundamental nesta primeira noite do ano, algúns buscan o lado positivo a esta situación. Pois a min me ven estupendo, pois tiña que vir para Pontevedra porque as rapazas querían pasar o fin de ano en Pontevedra e así dormen en Bueu, eu encantado. A min me ven perfecto. E se algo teñen claro todos os pontevedreses é a súa petición para este novo ano. Que sexa un pouco mellor que a 2020 e que traia cousas boas, sobre todo para todos. Pues que se vaya o COVID, como todo o mundo quere, ¿no? Que se acabe el coronavirus, que estemos todos vacunados y que podamos retomar a la vida normal.